É posible que ao final do día tomemos máis azucre do que se debe, polo que todo o que consigamos evitar será bo. Hoxe facemos unha granola saudable sen azucre, tan sinxela que vos vai dar a risa. Comezamos picando 100 gramos de froitos secos, no noso caso améndoas, abelás e noces. A maiores engadiremos manga deshidratada cortada miúda e un par de dátiles tamén picados. Derretemos 2 culleradas de aceite de coco e apachocamos un plátano maduro, ou 2 se son pequenos. No mesmo prato do plátano engadimos unha boa cullerada de canela, o aceite do coco fundido e 6 ou 7 culleradas de auga. Remexemos todo e mesturámolo ben. Agora, a 200 gramos de avea, botámoslle os froitos secos, a manga e os dátiles. Remexemos. Botamos tamén o plátano machucado coas outras cousas e remexemos, que quede toda a avea humedecida. Poñemos a prequentar o forno a 150 graus por riba e por baixo. Espallamos a mestura nunha bandexa con papel. Metemos para dentro 15 minutos e ao cabo deste tempo imos controlando que a nosa granola vaia secando e torrando. Apagades cando vos parece que pode estar, pero andade con ollo, que dun minuto para outro pode pasarse de torrado. E xa estaría! Mesturada con iogur e froitas é un almorzo ou unha merenda estupenda. Lembrade que podedes sustituir a manga e os dátiles por pasas, arandos deshidratados ou cousas semellantes. Ou non lle botar máis que o plátano, que vai estar bo igual. Bicos e apertas, á fartura.